O Porto Deportivo de Cabo de Cruz é o único de toda a Ría de Arousa no que este ano ondeará a bandeira azul, xunto a ela a de Q de calidade, distintivos que ostenta dende a súa constitución hai 5 anos e que dan idea do bo facer dos seus directivos. Un lustro de bandeiras azules demostra moito traballo, demostra moitas persoas recibidas, moi boas opinións acadadas e desde logo desde a Administración Autonómica pois o que temos que facer é felicitarlles, animarlles a seguir en ese camiño e recordar que Galicia ten 18 bandeiras azules, que somos a terceira comunidade autónoma de España, por diante incluso de zonas como Andalucía ou como Canarias. Estes distintivos, máis que un recoñecemento, son unha exixencia a manter os máximos estándares de calidade no que se refire a instalacións, servizos e xestión. Estamos agradecidos porque a nos obriga a facer cousas, nos obriga a poñernos ao día do que son planteamientos medioambientales, planteamientos de gestión, e que se non tuéramos a bandeira azul ou non luxáramos por ela, e tamén por a de calidad, quizá nos estaríamos un pouco máis relajados da gestión e faríamos as cousas diferentes. A Marina de Cabo de Cruz, a través do Concello, participa activamente na estrategia conxunta de promoción impulsada por Portos de Galicia. Unha estrategia única para Galicia, vendo como un conxunto, vendo como un interés xeral dunha estrategia de calidade, dunha estrategia de promoción, dunha estrategia turística que é vital para o desenvolvemento do turismo en Galicia. En eso, Portos de Galicia están marcando as pautas. Boiro, desde o primeiro momento, dentro do náutico, desde o Concello de Boiro, está participando activamente no desenvolvemento desas estrategias. Estamos participando nos temas de prospección, diagnóstico e visitas internacionales. A presenza arousá nas distintas feiras europeas xa se ten traducido nun importante incremento dos tránsitos internacionais, en máis dun 30%.